Avanza a recuperación de Lidia Parada. A pobrense foi intervida en agosto pola luxación que sofriu no ombreiro dereito e agora traballa para regresar á competición e á élite. O 2025 foi un ano complicado para Lidia Parada. A lanzadora de xavelina do atletismo Barbanza afrontaba o verán con ilusión e gañas de coroarse novamente como a mellor de España, pero a mala fortuna impediullo. O seu primeiro lanzamento no Campeonato de España, que se celebraba o 3 de agosto en Tarragona, saíuselle o ombreiro dereito no momento do latigazo. Isto produciulle unha luxación redicibante que lle obrigou a pasar por quirófano ese mesmo mes. Había máis danos do agardado, pero todo saiu correctamente, e hoxe Parada está recuperada e traballa para regresar á competición. A lesión de Lidia, ao final, date conta que é unha lanzadora de jabalina, rompeu o ombro dereito por 4 partes, que é dicir, a súa ferramenta de traballo. O que é toda a recuperación está feita, digamos, agora temos que volver á normalidade. Que o seu ombro teña a flexibilidade que tiña antes, que teña a forza que tiña antes, que teña a facer as mesmas amplitudes e movimentos que facíamos antes, e a partir de aí vamos a ver hasta que punto podemos chegar a nivel deportivo. É unha incertidumbre saber se vai poder lanzar, non vai poder lanzar este ano, a que nivel vamos a poder lanzar, pero os pasos van moi ben, van incluso mellor do esperado polo doutor Arriaza que operou. Paso a paso, día a día, estamos traballando tanto aquí ca rehabilitación, con fisioterapeuta, con osteópata, semanalmente, vamos a ver que podemos facer. O obxectivo que ten Lidia en mente é estar novamente na elite do lanzamento de xavelina. Pensando nos Xogos Olímpicos dos Ángeles, é iso que vamos a traballar, pero sin prisa ninguna. Outro aspecto no que tamén traballan é no mental, para superar calquera medo ou incerteza que poida ter Lidia a hora de lanzar despois da luxación que sufriu. O físico, porque por moito que te recuperas e eso ainda o tes aí na mente, é moi duro intentar forzar outra vez, é moi sacrificado, vas a ter dolores. Aos próximos 4 ou 5 meses vai ter moito dolor porque vamos a intentar volver ao que éramos co ombro dañado e hai que empezar de cero, date conta que ten 2 tendóns que están regenerados, un ligamento que está regenerado, todo eso é, digamos, que é como se volveran a nacer, hai que enseñarles a volverlos a poñer a andar outra vez. Eso psicológicamente ten que estar ben, ten que estar fuerte e asumir en que estado de forma está ahora mismo, non pensar o que era, senón que estamos que empezar de cero e pouco a pouco ir asumindo o que está en cada día como se vai encontrando. Se todo o proceso se desenvolve da forma correcta, agarda que Lidia poida volver a competir a un alto nivel. Porque ademais é unha lesión moi grave, pero é unha lesión que moitos lanzadores, por desgracia, o tuveron, e persoas que conocemos, incluso estranxeiros, non só españoles, que volveron a estar na élite. E que conseguiron incluso mellores resultados que antes de ter a lesión, pero é moita paciencia, moito traballo, digamos, traballo a oscuras, que non se vai a ver, porque durante horas e horas e horas no fisio, no osteópata, aquí no gimnasio, rehabilitación, sin salir á pista, sin que nadie che besa, sin ter resultados, e esperar que todo salga correctamente e que vaya todo encamiñado. A pobrense está enfocada no seu traballo para poder regresar á pista o antes posible, con garantías en non mellor estado de forma posible.